Hoxe imos a facer unha viaxe con varias visitas. Primeiro imos a pasar por Verres, unha zona onde se xuntan a cultura e a artesanía. Logo pasaremos polo Pazo da Mota, en Riobó, unha construción do século XVII, e rematamos na praia fluvial do río Liñares, xa moi preto da estrada. Para este percorrido collemos a Nacional 640, de Liñares collemos á esquerda hacia o Pazo de Oca, un pouco antes do Pazo de Oca está o Pazo da Mota. Verres é famosa pola proliferación de torneiros. Fabrican materiais de madeira como rodillos, como almireces, morteiros, requintas, punteiros de gaitas, as villas das pipas, que tiñen a principal clientela pola zona de Ribadavia e do Ribeiro en Ourense, os trompos que se fan en madeira de freixo, platos de pulpo. A maior parte dos platos de pulpo que vedes nos pulpeiros, nas feiras e nas festas, son feitos aquí en Verres. A tradición segue, hai mulleres traballando de torneiras que heredaron a tradición dos seus pais e incluso dos seus avós. O Pazo da Mota é unha construción do século XVII. É unha propiedade privada, por tanto non está aberta ao público, pero bueno, desde fora ten unhas vistas moi bonitas, ten unha capela, ten un hórreo de 10 claros. A construción do Pazo está declarada de interese histórico e artístico e é unha construción moi agradable á vista. Logo podemos seguir arriba hacia Ancorados, visitamos os dous Ancorados, Ancorado San Pedro e Ancorado Santo Tomé. Chegamos ao cruce da Pena do Foxo, collemos á dereita e de regreso á estrada, bueno, pois no cruce de Liñares, con un sitio que lle chaman o Carballo Grande, collemos á esquerda para chegarnos hasta a praia fluvial. Para rematar a xornada pasamos pola praia fluvial da Sociedade de Caza e Pesca Río Ulla. Fixe un convenio co Concello de maneira que a praia fluvial pudera ser aberta ao público. Durante o verán de 2020 estuvo moi concurrida, con visitantes diarios e aproveitando a cercanía da praia fluvial do noso pobo, pois había multitud de visitantes. Pouco despois de salir da praia fluvial hacia a estrada, podemos seguir de frente, pero nos collemos á dereita para ir hasta Guións e entrar pola estrada pola Rúa de Leicures e Calvo Sotelo. Esperamos que disfrutedes desta viaxe como sempre.